Moi boas tardes, un saúdo da nosa técnica de laboratorio Reyes Abad e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. Adoitan facer falla 3 semanas para preparar un discurso improvisado. Isto é de Mark Twain. Pois nós levamos toda a semana dándolle os miolos en como preparar unha modesta hora de radio que se deixe escoitar con gusto. Falaremos das diferentes estrategias que empregan os científicos para buscar unha solución ás lesións medulares. Teremos apocalipses nucleares na sección de Ciencia e Cinema e a nos acompañar uns raparigos que empregan os recreos para resolver problemas de enseño. Benvidos á Efervesciencia, hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Ulo bicho. E toca dar a solución ao pequeno misterio que deixamos pendente a pasada semana cando entrevistamos ao Javier Pedreira Guicho para dar a coñecer o seu libro Los nativos digitales no existen. E onde estaba o Guicho? Pois non lo conta a Alejandro. Vale, pois estaba eu por aquí hoxe onde traballo. Bueno, meu nome é Alejandro. Estaba nun sitio cun montón de ordenadores onde está o Finisterrae e resulta que atopei a Guicho. E que onde estou? Pois eu traballo, eu levo aquí xa moitos anos. Estou no Centro de Supercomputación de Galicia, aquí, no Campus Sur, en Santiago de Compostela. Guicho estaba no CESGA, o Centro de Supercomputación de Galicia. Pola semana demos varias pistas. Unha delas despistou cando cheamos que aquí saben o tempo que vai facer en cada concello antes que ninguén. E isto é así porque no CESGA realízanse as simulacións numéricas de Meteo Galicia. Agora xa o sabedes. E como dixemos, Alejandro foi o noso anfitrión na grabación desta sección de Un libro, un autor, un espazo con Guicho. Nada, viume por aquí e díxeme, pero onde estamos? E despois de dicirlle que estábamos no CESGA, pois amosei o que vimos. Estamos nun sitio onde temos un dos superordenadores máis grandes de España. Levamos moitos anos traballando en supercomputación e ademais de ordenadores moi modernos vimos tamén ordenadores moi antigos. Vimos as primeiras calculadoras mecánicas, vimos discos duros do tamaño, pois non sei, dunha roda dun camión, unha cousa así, e con moi pouquiña capacidade. Todo isto aquí, no Centro de Supercomputación de Galicia. E para facer o sorteo entre quen acertaron nas redes sociais o noso pequeno misterio, teño aquí a unha axudanta. Boas tardes. Boas tardes. Ben, pois aquí hai uns papeliños. Colle coa man un deses papeliños. Colle, así, moi ben. Vale. E que número ten ese papel? O número 3. O número 3, vale. Vamos a mirar aquí nesta lista. E o número 3, o gañador é... Luis García. Luismi García, que participou por Facebook. Pois parabéns. Habemos de poñernos en contacto contigo para que recibas un estupendo agasallo que este libro Los nativos digitales non existen. Moitas grazas, axudante. Moitas grazas, adeus. No tempo de conversa desta tarde contamos nos estudos de efervescencia con Antón Barreiro, que é investigador do CIBUS.
Moi boas tardes, Antón. Boas tardes, Manuel. O CIBUS, que é un organismo de investigación da Universidade de Santiago de Compostela. Sí, que en realidad é como unha parte da Facultade de Biología, sí, pertence á Universidade de Santiago. Antón Barreiro, durante estes días, está saindo moito nos medios de comunicación por cousa dun proxecto de financiamento colectivo na plataforma da FECIT Precipita. O proxecto chámase Pescuda de fármacos para a rexeneración axonal tras unha lesión medular. Coido que polo menos xa acadastes o mínimo que vos tiñades planificado. Sí, xusto esta mañán chegamos ao mínimo que, bueno, a plataforma funciona dese xeito, non? Ti tes que marcarte un mínimo de financiamento co que cal podrías iniciar o proxecto. Xusto esta mañán chegamos a ese mínimo. E agora a ver ata onde podemos chegar. En este tipo de proxectos de financiamento colectivo, o que se aclara é moi ben é para que queredes esos cartos. Eses cartos van para mercar unhas librerías de fármacos para facer os vosos experimentos. Contaros un poquinho máis. Bueno, nós estamos traballando con dúas especies de peixes. Un pouco a idea de todo é que estes animais, cando nos les provocamos unha lesión medular, eles son capaces de rexenerar a médula e volver a nadar por si sós. Pero no sistema nervioso destes animais hai unha serie de neuronas que inervan a médula espinal, en algunhas das cales non son capaces de rexenerar despois da lesión. Entón, o que podemos facer é utilizar estes peixes para facer un screening, un cribado, que chamamos de librerías de fármacos que basicamente son un conxunto de fármacos, poden ser centos, miles. O que podemos facer é ir aplicando estes fármacos un a un e ver cal destes pode promover a rexeneración axonal. É iso que plantexamos no proxecto, e como te dis, a financiación é moi finalista, ben moi marcado para que queremos os cartos. En este caso é basicamente comprar librerías de fármacos. Dependendo da financiación que academos, pois poderemos comprar librerías máis ou menos grandes, vamos. Eu, cando vexo esta clase de iniciativas, unha pregunta que sei que moita xente se fai é, vos sodes un grupo de investigación que normalmente a financiación dos grupos de investigación é vía proxectos fundamentalmente de institucións públicas, sí. E non con métodos de financiación no que nos pedides a nosos cartos. Sí. Entón, que pasa? Que non hai financiación abonda, hai que recurrir a isto. Como acabas participando neste proxecto de financiación colectiva? Bueno, primeiro quero dicir que en realidade cando vamos á competencia pública, os cartos tamén son vos, Eso sí, tamén son nós, sí. Veñen dos vos impostos. Eso é certo. Sí. O que pasa que neste caso aí hai un comité supostamente de expertos que son os que din os que deciden onde van os cartos. Neste caso vos apelades directamente ao público, por así decirlo. Sí. Eso é un pouco a diferencia que como ti ben dís, cando normalmente o xeito máis común, pois eso, ti mandas un proxecto a algún organismo público, poñamos a Xunta de Galicia, o Ministerio, a Unión Europea, e unha serie de expertos len o teu proxecto e deciden se ese proxecto é financiable ou non. Neste caso, nesta plataforma, que é unha plataforma que ademais pertence ao Ministerio, porque é unha plataforma do FECIT, que é un organismo do Ministerio de Economía, eles o que fan é, se ti tes un proxecto que xa foi financiado en unha convocatoria competitiva, nunha convocatoria pública, ti podes mandar ese proxecto a Precipita e eles se ven que ese proxecto pode ter certo impacto social, ainda que, como ti ben dís, eu quero deixar claro, non? Que isto todavía é unha investigación básica, estamos lonxe do mercado e da clínica, pero pode ter un certo impacto social a medio e longo plazo, eles poden aceptar ese proxecto para que a xente, de maneira desinteresada, poda facer as súas aportacións ao proxecto se eles consideran que é un proxecto interesante, vamos. E isto vos dá unha visibilidade que non teríades de outros xeitos, si é certo? Sí, eso foi quizás unha das grandes razóns pola que me decidín a plantexar este proxecto para Precipita, que non só era a posibilidade de conseguir máis financiación para a nosa investigación, senón que pois tamén facemos un pouco de divulgación cara á sociedade para que vexan que é o que estamos traballando, que é o que estamos facendo. E me parece unha parte moi importante. A verdade que estes días saímos moito nos medios gracias a isto do crowdfunding e eu penso que tamén é unha parte moi importante. Vamos. Entón, queda ben claro que isto é un complemento do vosso sistema habitual de financiamento, que ademais é un sistema que ten unha serie de prazos e requisitos que non sempre facilitan que se poidan levar a cabo os proxectos. Sí, outra das razóns polas que eu me decidín a plantexar este proxecto para Precipita de crowdfunding é que, bueno, eu me incorporei á Universidade de Santiago fai cousa de 6 meses porque acadei un contrato nunha convocatoria competitiva da Xunta. Ese contrato, polo que vou a estar na Universidade, de momento é por 2 anos.
Eso que supón que hai moitas convocatorias de proxectos ás que eu non podo mandar os meus proxectos, porque, pois, por exemplo, algúns proxectos dos ministerios normalmente che piden que a duración do proxecto sea de 3 anos. O cal xa me impide mandar, se eu teño unha idea brillante, xa non a podo enviar ali. O sea que era unha vía a cal eu podía acceder á financiación foi esta do crowdfunding. Sobre o peixe cebra xa temos falado en Efervescencia máis dunha vez, especialmente con Laura Sánchez Piñón, que levan xa certo tempo traballando con este peixe, un peixe que se chama peixe modelo, que ten varias peculiaridades que vos fan que sexa moi interesante. Unha delas, os peixes que medran rápido, que é transparente, sí. E que podedes ver, cando nas primeiras etapas de vida do peixe, podedes ver os diferentes órganos facilmente. Sí, esa é unha das principais razóns polas que usamos o peixe cebra, porque na etapa larvaria, como ti ben dís, eles se desenvolven moi rápido e os peixes son transparentes. Isto que nos permite, por exemplo, visualizar neuronas diante do microscopio nun peixe intacto, o que nos facilita moito para determinar, por exemplo, no noso caso, se despois da lesión medular unha neurona conseguiu rexenerar o seu axón ou non. Para isto utilizamos marcaxes fluorescentes ou peixes que son transxénicos, no que determinadas neuronas que nos estudiamos están marcadas cunha molécula fluorescente. Entón, podemos visualizar esas neuronas. O sea, que se ve perfectamente ben. Esa neurona fluorescente, sabedes se activa, se está aí ou se non está. Sí, nos estudiamos, ademais, unha neurona en concreto, só unha neurona, que o seu axón recorre toda a médula, entón, cando nos facemos a lesión, danamos esa neurona, esa neurona vai levar un marcaje fluorescente, entón a podemos visualizar e verse perfectamente se regenerou ou non o seu axón. Isto noutros modelos é máis complicado. Ou seja, que cando se di alguén que active a súa neurona, vos, no voso caso, que queredes facer? Exactamente, activar unha neurona. Co peixe cebra, sabedes que hai unhas que se regeneran, pero esta en concreto non. E é precisamente a pregunta importante que vos queredes facer, por que unhas sí e por que outras non? Sí, esta é a idea básica do noso traballo, non? Tanto no modelo de Lamprea como de pez cebra. Hai unha serie de neuronas que inervan a médula, unhas son capaces de regenerar despois dunha lesión e outras non. E a idea é saber por qué unhas teñen esa capacidade e outras non. O que estamos atopando é que, basicamente, o que vemos é que hai unha diferenciación entre elas na expresión de diferentes xenes ou hai diferentes moléculas que están presentes nunhas neuronas e non noutras que fan que sexan boas ou malas regeneradoras, por así decirlo. Se adiantaches que agora estades a traballar co peixe cebra, pero que históricamente no vosso grupo de investigación sodes expertos na lamprea. Sí, ese é o noso modelo histórico, por así decirlo, non? Que eu fixen, por exemplo, a miña tesis doctoral. En sí, este outro modelo tamén que agora estamos usando para estudios de regeneración medular. A ventaxa que ten a lamprea, que ten outros inconvenientes, pero unha das ventaxas é que ten varias destas neuronas das que estamos falando, que podemos identificar individualmente e que unhas delas son boas e outras son malas regeneradoras. No caso do peixe cebra só temos unha neurona que podemos identificar individualmente, que é unha das desventaxas dese modelo. Por eso estamos un pouco combinando as dúas especies no laboratorio. E vos ides a lamprea? Imos a lamprea, sí. Porque de onde veñen as vosas lampreas para investigar? Porque normalmente os animais de experimentación de laboratorio tienen que ser animais producidos ad hoc para estes fins, pero no caso da lamprea isto sei que non é posible. Isto é imposible no caso da lamprea. Como ti ben dís, no caso do pez cebra, no laboratorio podemos ter acuarios, obter embrións, crecer as nosas propias larvas para estudiar, pero no caso da lamprea ten un ciclo de vida moi complicado e ata de agora pois non se conseguiu criar en condicións de laboratorio. Entón, nós temos que ir ao río, neste caso nos normalmente vamos ao río Ulla, con permiso da Xunta, por suposto, e ali podemos capturar as exemplares que logo podemos trasladar ao laboratorio e traballar con eles. E no laboratorio, tivemos a sorte de ir a un par de días ao vosso laboratorio, e tedes aí, hai quen ten as súas peceiras, vos tedes as vosas peceiras con lampreas. Exacto, sí. Entón, despois de ir ao río, traemos os animais para o laboratorio, así temos peceiras especiais para as lampreas, e logo ali temos os incubadores onde as deixamos despois das lesións, etc. Porque a lamprea é un peixe que leva na terra moito máis que os homes. Leva aí, digamos que se vamos no tempo para atrás, durante moitos millóns de anos veremos lampreas, sí, iguales ou moi semellantes ás que temos agora. Sí, o que podemos dicir é actualmente a lamprea sería o vertebrado actual máis primitivo, por así decirlo. Os animais actuais máis parecidos, por así decirlo,
primeiro vertebrado. E desde ese punto de vista tamén un modelo moi interesante pois, cando facemos estudios evolutivos ou un pouco intentar entender como foi a evolución do sistema nervioso ao longo da historia dos vertebrados. Porque esa ademais foi a orixe de investigación do vosso grupo de investigación. O voso primeiro interese foi ese, interés en evolución pura e dura, e logo vos fuistes afinando nesta investigación que sigue sendo básica, pero ten unha orientación máis directa. Sí, por exemplo, cando eu entrei no grupo para facer a miña tesis, alá polo 2004 ou 2005, o traballo do grupo era basicamente o que chamamos neuroanatomía comparada, neuroanatomía evolutiva, neurobioloxía evolutiva. Estudiábamos a lamprea para entender eso, pues, comparar como se organiza ou se desenvolve o seu sistema nervioso en comparación ao noso ou de outros animais. Pero, bueno, estando no laboratorio, empecé a ler traballos de xente en outros países que estaba traballando con estos animais, pero como un modelo de regeneración medular. Entón, non sei, entrou un pouco o gusanillo dese tema e foi cando entramos nesa parte. E tocouche recorrer medio mundo neses laboratorios que traballa neste eido de ver a regeneración medular no caso das lampreas. Sí, exacto. Eso, como te decía, entroume un pouco o interese por eso a xente que estaba utilizando o modelo de lamprea ou de pez cebra como un modelo de regeneración medular, e foi cando me decidín a emigrar, non? Estiven traballando en laboratorios de Filadelfia despois da miña tesis en Estados Unidos, estive 3 anos en Escocia tamén, traballando con pez cebra, unha tempada en Cambridge e Londres, pois nada, ahora xa de volta pola terra, vamos. Estamos a falar, non nos cansamos de dicilo, de unha investigación básica, de coñecemento, de coñecer que pasa aí, porque as lesións medulares, que son un problema de saúde de gran magnitude, existen diferentes abordaxes para tratar este problema. De momento, non demos con el, pero hai diferentes vías, diferentes camiños para, nalgún deles, ou misturando información que se podan obter para conseguir chegar a este fin. Por exemplo, houve unha época que a solución parecía que podería vir polo caso das células nai. Sí, eu son convencido de que a solución para un problema como pode ser o das lesións medulares, que é moi complexo, non? Porque estamos tratando co sistema nervioso, que é o noso órgano máis complexo, vamos ter que abordala por diferentes vías, non? Como te dis, podemos incluir unha vía farmacolóxica, unha vía que estamos nos abordando, por así decirlo. Logo está a vía, por exemplo, das células nai, que comentas, que estivo moi en boga. Abordaxes por fisioterapia ou por biomateriales, diferentes vías para intentar solucionar un problema que é moi complexo, claro. E hai outra tamén pregunta de fondo, que vos sabedes que as lampreas rexeneran, que o peixe cebra o fai, e, sin embargo, os humanos non. Básicamente, por que non? Que nos diferencia? Sí, pero evolutivamente, quizáis aí o corpo humano por aí tamén foi un pouco intelixente evolutivamente, por así decirlo, non? Un dos problemas de por que non hai regeneración é que despois da lesión medular en humanos, na médula se activa un proceso de cicatrización. Activas o sistema inmune, hai unhas células que se chaman astrocitos que empezan a proliferar. Un pouco o que intentan é selar esa ferida, por así decirlo, non? En palabras sinxelas. Isto sería como cando temos unha corda que ten formada por moitos fíos e collemos o mechero e a queimamos para que quede todo selado e non se nos volva logo e non perder o resto da corda, por así decirlo, non? Que ocorre? Que ese proceso, por así decirlo, de cicatrización o que fai logo é interpoñer unha barreira para aqueles, por exemplo, aqueles axóns que antes atravesaban o lugar da lesión non poidan crecer. Hai unha serie de moléculas nesa barreira, nesa cicatriz, que son inhibidoras para o crecemento e a regeneración, entón impiden que haya esa regeneración e, polo tanto, unha recuperación das funcións perdidas. Un centro de referencia en España sobre regeneración de medula espinal é o Hospital Nacional de Parapléxicos de Toledo. Un complexo de investigación no que traballan en diferentes eidos, algúns destes dos que falamos, ou modificar, por exemplo, as membranas das células para ver se se pode desfacer este pegamento dos axóns, da conductividade, pero outra das liñas, eu coido que é moi intelixente, é intentar facer pois un atallo. Precisamente estivemos a falar coa doctora Concepción Serrano, investigadora no Hospital Nacional de Parapléxicos de Toledo. E isto foi o que nos contou. Boa tarde, Concepción. Boa tarde. Concepción, ela participa nun proxecto internacional chamado Vayaxón.
tedes unha aproximación coido que moi original para intentar ver de como reparar as lesións medulares. Efectivamente, sí. Es un proyecto que acabamos de empezar el día 1 de enero del 2017 y en el que nos proponemos utilizar los avances de la nanotecnología, nanomateriales de distinta composición y estructura para fabricar electrodos y sensores que nos permitan desarrollar un dispositivo integrado que restaure la conexión en la zona lesionada de la médula espinal. Vos o que queres facer realmente un bypass, queredes facer unha ponte, dicir, non somos quen ou é moi complicado facer esa conectividade e o que nos vamos facer, deixámonos de líos e facemos unha ponte. É unha estrategia. Vamos a saltarlo, efectivamente. É unha estrategia totalmente diferente ao habitual, non? Bueno, hay aproximaciones muy parecidas en otro tipo de tejidos, ¿no? En el sistema circulatorio, por ejemplo, pues se saltan zonas bloqueadas de vasos sanguíneos. O sea, el concepto de bypass en biomedicina es frecuente. En sistema nervioso periférico, en los nervios, también se utilizan. También hay estrategias que intentan saltar el daño y luego puentes, literalmente, para reconectar esas zonas que quedan separadas de los nervios seccionados. Y en nuestro caso, como la lesión medular es una lesión muy compleja y dependiendo además del estadio en el que se encuentre, es lo que tenemos dentro de la médula lesionada es muy diferente, pues nuestra aproximación es intentar saltar esa zona y conectando las partes inmediatamente superiores e inferiores que todavía siguen reteniendo la mayor parte de la función. E ademais é un bypass activo, porque o que facedes é traducides o sinal da primeira parte cortada, o trasladades electrónicamente e logo volvedes a traducir a un sinal que poida interpretar o corpo. Efectivamente, esa es la idea, que sea activo porque sea capaz de comunicarse, de recibir información a través de la parte sensora de la médula que no está lesionada, de los fragmentos inferiores no lesionados, con los no lesionados por arriba. Entonces vamos a recibir, a sensar, es decir, vamos a tener una acción, ese dispositivo tendrá una acción activa y al mismo tiempo luego a mandar esa información, con lo cual tenemos actividad desde los dos puntos de vista, de sensar y de estimular. Para facer este proxecto, isto require unha aproximación multidisciplinaria de especialistas de áreas moi diferentes, porque estás facendo aí bioenxeñería. Efectivamente, tenemos un equipo de especialistas de 4 países diferentes que en cada una de sus áreas pues son excelentes, digamos, con una gran experiencia, de tal manera que tenemos científicos de materiales, tenemos ingenieros, tenemos también médicos, tenemos biólogos, tenemos electrofisiólogos, tenemos un equipo pues muy amplio de especialistas y es gracias precisamente a este consorcio integrado de investigadores de áreas tan distintas lo que nos ha permitido, por un lado, montar toda la propuesta y tener el éxito de recibir la financiación, y ahora que hemos empezado a trabajar, pues poner a andar estas ideas y convertirlas en objetivos realizables. Como ides testar o funcionamento deste dispositivo? Ides empregar, supoño que ides chegar á etapa de probar en modelos animais? Sí, tenemos una parte final del proyecto. El proyecto es de 4 años y en la parte del último año está previsto comenzar a desarrollar algunos ensayos en modelos en rata. Vamos a probar funcionalidad tanto a nivel de cerebro, de reconexiones en cerebro como en la médula espinal, y bueno, va a ser en esa parte última en la que ya habremos superado en teoría las limitaciones de la fabricación de los dispositivos y de la biocompatibilidad con los sistemas biológicos, donde veremos si realmente el prototipo desarrollado va a ser capaz de funcionar en el modelo real, que es en la médula espinal lesionada. Entonces tenemos un paquete de trabajo que incluye estudios in vivo, ya en la parte final del proyecto, que bueno, responderá a todas esas preguntas de la interacción concreta con dentro del organismo vivo y la médula espinal funcional. Unha aproximación novedosa no campo das lesións medulares, pero que en medicina se emprega en moitas ocasións, que este bypass, neste caso este bypass medular activo do proxecto Vayaxon,
que dirixe Concepción Serrano no Hospital Nacional de Paraplésicos de Toledo. Moitas grazas, Concepción, por atender a chamada de Efervesciencia. Muchas gracias a vosotros y mandar un saludo muy fuerte a Antón Barreiro y mucha suerte con este proyecto también en el que está involucrado, que pues todos los esfuerzos que realizamos en los distintos modelos, los que trabajamos en este tipo de lesiones, son necesarios y al final pues es esta aproximación multidisciplinar la que nos va a permitir ir avanzando, con lo cual mucho ánimo y mucha suerte. Gracias. O obxectivo final de todos estes grupos, a xente que está en Toledo, vos, moitos grupos, o longo e ancho de todo o mundo, é conseguir que a xente que está deitada nunha cama, nunha cadeira de rodas, poida de algún xeito mellorar a súa vida. Pero isto é un obxectivo que non se sabe se vai chegar nen cando chegará. Sí, isto eu xa te decía, non? Eu estou convencido que decía a doutora Concepción, non? Vamos ter que abordarlo, este é un problema moi complexo, vamos ter que abordarlo desde diferentes vías, diferentes estrategias. Estou seguro de que non vai haber un fármaco milagre, ningún dispositivo milagre, nin unha célula nai milagre. Non? Vamos a ter que combinar moitas terapias diferentes que vamos a ter que desarrollar de maneira multidisciplinar nos laboratorios. E logo, pois, en algún momento, esperemos que máis pronto que tarde, chegar a desarrollar unha terapia que podamos aplicar aos pacientes, ainda que sexa un pouquiño mellorar a súa calidad de vida. Non? É un obxectivo no que quen queira pode colaborar no proxecto de Precipita, a página web é precipita.es, e aí poderá ver o proxecto de Antón Barreiro, investigador da Universidade de Santiago, de búsqueda de fármacos, con ese método de cribado de probar unha chea de fármacos ao tempo, co cual se avanza con moita rapidez, se avanza para ver se algún deles pode ter resultados. Que, por certo, unha cousa, xa estamos fora de tempo, pero unha cousa que non dixemos, que agora me lembro, é que estes fármacos, moitos deles, a idea é que se xa fármacos aprobados para outra clase de doenzas, de tal xeito que se teñen resultados positivos, isto logo facilite os ensaios clínicos. Sí, hai moitas librerías disponibles, non? Que son de librerías que están formadas por fármacos que xa están aprobados para o seu uso en humanos, non? O mellor pode ser, por exemplo, un fármaco que se diseñou para cancro, que se entrou en ensaios clínicos, se veu que non era tóxico, pero que o mellor se descartou porque non tiña efecto en humanos para tratar unha enfermidade en concreto. Pero ese fármaco está nas librerías e o mellor ese fármaco sirve para outro problema como pode ser o das lesións medulares. Entón, isto, se nos encontramos que fai este beneficio nas lesións medulares, o seu traslado a pacientes sería moito máis rápido, non? Porque xa sabedes que os ensaios clínicos levan moitos anos. E coido que queres rematar, pois nada, sí, dando as grazas a xente que está a colaborar aí no vosso proxecto. Sí, quería darlle, de verdade, as gracias a todo o mundo, incluído a ti e a todos os medios de comunicación que nos están difundindo o proxecto e o que facemos, a toda a xente que xa está donando en Precipita e que xa nos fixo chegar o mínimo necesario para poder financiar o proxecto. E dentro desa xente, moi especialmente, quería dedicarlo este momento a miña familia, a miña moza, que me están apoiando un montón. E hoxe mesmo, tamén quería facer unha mención especial. Tive unha conversación cunha empresa galega que se chama Pipor, que é unha empresa que se dedica á coberta de piscinas, e que me comentaron que querían facer unha aportación importante ao proxecto que recibiremos nos próximos días. Eso, agradecerlle a todo o mundo a súa colaboración. E non sei como andas de tempos. Se queres, queda para a seguinte sección do programa, porque temos os seguintes convidados que temos aí sentados na bancada que están esperando. Convidados que cando entraron neste estudo veron ese encerado blanco que temos no que lles pedimos aos invitados que nos pinten algo. Ti pintaches aí o teu peixe cebra, pensamos, sí, algo así, esa neurona, pero logo tamén viron aí un taboleiro con números e un cabalo de xadrez. Eu non sei que será isto, pero se queres, Antón, acompáñanos logo tamén. Sí, encantado de quedarme, sí. The Glass Key. Laura, Mario, Ramón, Xosé Luís. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Gusta vos a vosa sintonía, a sintonía da chave de cristal? Sí. Sí. Vale, pois esta sintonía que xa iniciamos esta sección da chave de cristal con Xosé Luís Veiga, moi boas tardes, na que deixamos aí facer algún enredo pro público. Sí. Pero agora temos os da chave de cristal, os xenuínos, os rapaces. Os rapaces.
Porque a chave de cristal é unha cousa para pensar. Laura, que é a chave de cristal? A chave de cristal é un lugar divertido que estamos cos amigos e podemos facer moitos xogos. Xogos de que tipo? Xadrez e moitos xogos de pensar e cousas así. E cousas así? Pois xogamos a xogos mentales e xogamos ao xadrez. Xogos mentais. Xogos mentais como que tipo? A ver. O Blocus. O Blocus, que é o Blocus? O Blocus é un xogo que hai un taboleiro e ti tes que ir poñendo pezas e conseguir que os demais non podan poñer máis e ti podas poñer todas as que queiras para quen teña despois menos cadradiños gaña. Pasou unha cousa, dixemos, que cando entramos había neste encerado había un taboleiro de 8 por 8 e logo dentro números de dúas cifras dun o, bueno, supongo que será o 64, non sei, é un cabalo. E cando chegaron os rapaces empezaron a sinalar, ai, mira, que eso, eu non sei que é. Iso é un reto que faise, consiste en empezar colocando o cabalo na casilla na que queiras e vais movendo o cabalo. Entón, tes que facer o máximo número de casillas posibles sen repetir casilla por onde pasas. É un reto fácil ou difícil? Bastante difícil, a verdade. Ese cadrado numérico dese exercicio do percorrido do cabalo, aí o que vexo é que está unha solución que fixestes ti, é que un está no cadrado é 8. Poderíamos comezar en calquera outra. Entonces, esta é unha solución, pero é unha solución moi especial. É unha solución moi especial porque cando remato a última das casiñas, a última é a 64. Entonces fixen que a 64 fora a casilla CC7. Entonces así o 64 e 1 están unidos e é como un ciclo. Outra vez volver a empezar para o cabalo. Estes xogos comezouse a investigar en este tipo de... Son un clásico. Sí, é un clásico, e xa nos outros séculos os árabes rivalizaban para ver cal era a solución máis bella, estéticamente. O sea, non só conseguir finalizar, o sea, facer o percorrido do cabalo e pasar por todos os cadrados, senón que ademais o debuxo fose bonito. O debuxo que fose bonito. E os matemáticos occidentales, fundamentalmente Moavre, que fixo unha solución moi bella, e Euler, que fixo unha maravilla, porque ademais asociou a cada un deses números, 1, 2, tal, cando remata, fixo que fora un cadrado latino, é dicir, que ademais as filas suman o mismo. Todas as filas suman ao mismo, e todas as columnas suman ao mismo. Entonces parece maxia, porque é outra cousa moi interesante. Entonces Euler quiso dar algo máis. Se di, non sei se é certo, que impresionou isto moitísimo a Bach. Cando se enterou desta solución, Bach quiso, pois, fixo un opúsculo dedicado ao cabalo de xadrez. Que vos pareceu a entrevista deste Antón, deste investigador? Bastante interesante. Bastante interesante. Bueno, non de todo, pero bastante. Quedo tranquilo, bastante interesante. Ben, Laura, que che gustou da entrevista? Pois impactoume bastante o do pez cebra que era transparente. Sí, é sorprendente, verdad? Que exista un peixe así. Bueno, e sacos colorines, además, os debe dar todas as cores, claro. Sí, os podemos marcar de todas as colores do arcoíris prácticamente, ¿no? Con diferentes fluorocromos que se chaman, que son estas moléculas fluorescentes que emiten diferentes longitudes de onda da luz, entonces os podemos ver en diferentes cores. Todo isto iniciouse por un premio Nobel, non me acordo cal é o nome, que foi o que fixo a proteína verde fluorescente. Sí, a partir da medusa, creo recordar que era, sí, se chama GFP, sí, que é unha proteína que en este caso é verde, a vemos en verde. Cando ya introducimos os animais, podemos marcar unha célula ou un órgano nese color. Vale, bastante interesante. Bueno, eso quer dicir que aprobamos. Eso sabemos que estes rapaces lles dan moito a cabeza a pensar
é un bo xeito, por un lado de pasar o tempo, pero outro lado de ir medrando, non? Sí, a verdade é que xogan a moitos xogos, algún deles casi exclusivamente o xadrez, pero están sempre un conxunto de xogos non convencionais. Algún é histórico, pero a maioría son complicados para conseguir en un principio, e por eso ás veces, aparte de intentar mercalos ou conseguirlos en distintas feiras, hai que construílos. Hai que construílos porque están sobre o papel, pero non se atreve ningún fabricante a facelo porque parece limitado o número de persoas aos que lle vai interesar, pero para eso necesitamos entre todos facer un esforzo. E cando xogades estes xogos? Só cando estades na chave de cristal ou na casa, no cole? Cando xogades isto? Estes xogos de pensar? Pois eu na casa tamén xogo e no colexio, no recreo tamén xogo ao xadrez e algún xogo que tamén hai nalgúnas aulas. E vos? Eu, por exemplo, o reto que falamos antes do cabalo, propúxeno na clase e a veces cando faltan os profesores xogamos casi toda a clase o xoguiño este. O sea que lías a toda a clase para xogar o xogo este do cabalo. Sí. Bueno, os profesores estarán contentos, dices, estes en vez de andar por aí berrando se poñen aquí a facer xogos de enxeño. Sí, de feito unha profesora díxome que se tiña algún outro xogo que yo ensinase para casos de emerxencia. Pois eso pode ser unha boa cousa. Que xogo nos recomendades para casos de emerxencia? Estou pensando en falando así con pillería, por exemplo, o número de cadrados que ten un tabuleiro de xadrez. Pensad en casa cantos cadrados hai realmente un tabuleiro. Está claro que eso de 64 pues son poucos. Hai un moi grande que se ve moi facilmente, pero se ven outros. Esa pregunta eu pensei que era fácil, pero estou pensando que é difícil. É complicada. É complicada, verdad, Antón? Sí. O sea, vale, reto. Deixamos, cantos cadrados hai nun tabuleiro de xadrez? Ademais, hai unha pregunta con trampa, porque eu pensei, eso está tirado. Pero agora que a neurona esa do peixe cebra se me acaba de conectar, hai que activala, non? Hai que activala. Acabo de ver que non, que a verdade é que hai moitas máis. Pois moitas grazas, Laura, Mario e Ramón, como non Xosé Luís, seguiremos vendo cada un de nos leva esta sección da chave de cristal, porque está empezando aínda e vai ir medrando, deso seguro que sí. Pois moitas gracias por vir aos nosos estudos. Gracias por invitarnos. Gracias. En Efervescencia, os nexos entre a sétima arte e o mundo da investigación é cousa do Martín Pauli. Óscar Sánchez ou Martín Pauli, moi boas tardes. Moi boa tarde. En esta terceira edición de Ciencia e Cinema imos abordar as relacións, as imaxes que suscitan os homes de ciencia no cinema. Podemos dicir que a cousa foi a peor, que nun principio, pois, a ciencia era visto como algo moi positivo. Pois sí, realmente ben xa non do cinema, senón pois un pouco tamén da literatura, non? E nese tempo fabuloso de cambio do século XIX ao XX, que é o tempo do entusiasmo tecnolóxico, non? Esa ledicia ante as transformacións e os avances da ciencia que en principio parecía que iban a facer mellor a nosa vida, non? O aí a figura emblemática, dende logo, na literatura é Gilles Verne, non? As novelas de Gilles Verne e tamén outros pioneiros da ciencia ficción que anticiparon moitas cosas que iban a suceder e que tiñan unha confianza moi grande, moi notable no progreso científico e tecnolóxico, non? E iso, pois, tamén ten a súa pegada no cinema, ás veces con bastante ironía, non? Por exemplo, nas películas mudas da primeira década e pico do século XX, son moitas as curtas que levan no seu título o adxetivo eléctrico. Película paradigmática é a curta O Teleeléctrico, que é, pois, o primeiro exemplo dunha
pequena serie de fantasías así electromagnéticas, ¿no? Nas que, bueno, pues se fabulaba, se fantaseaba coa potencial que calquera cousa eléctrica podía ter, toda sorte de automatismos sen límite, que ás veces, pues eso sí, toleaban ou empezaban a provocar pequenos desastres cómicos como os que sucedían na curta citada de Segundo de Chomón, o Teleeléctrico, no que todo funciona de forma automática, porque é eléctrico, pero chega un momento en que as cosas empezan a ir rematadamente mal, non? Para gozo, neste caso, do espectador, non? E pasamos dese mundo eléctrico amable a un mundo atómico invasivo, perigoso e inquedante. Claro, porque da mesma maneira que a electricidade foi algo que invadiu as nosas vidas aí, pois eso, no primeiro terzo, na primeira metade do século XX, pois máis ou menos a metade do século, a outra palabra que empezou a integrarse na cultura popular é o atómico e a radioactividade, non? E claro, aí a cousa xa cambiou decididamente, porque, para empezar, a humanidade viña de verlle as orellas ao lobo, non? No 45, as bombas de Hiroshima e Nagasaki, ou empezaron a facer presente que a ciencia, pois, non só é algo que nos axuda a vivir mellor, senón que a ciencia tamén pode ser empregada para todo o contrario, non? Para provocar dano, para provocar desastres e sufrimento a moita xente, non? É curioso, porque ti tes unha reflexión de que o proxecto Manhattan non aparece moi reflexado no cinema, sendo un evento fundamental na historia contemporánea. Pois así é, pero que realmente o máis curioso para min é que os grandes científicos non están en xeral moi representados no cinema, non? Pois probablemente as dúas principais figuras da ciencia de toda a historia, pois tanto, por exemplo, Isaac Newton, pues prácticamente non hai películas así importantes sobre Isaac Newton, se aparece en algunha como un personaxe episódico ou en algún caso incluso cómico. E o mesmo pasa, por exemplo, con Albert Einstein. E Albert Einstein é a figura por excelencia do século XX, non? Cando hai uns anos a revista Time escolleu o personaxe máis importante do século XX, o elixido foi Albert Einstein. Pero Albert Einstein prácticamente non ten películas destacadas, películas relevantes, non? En xeral, os científicos non están moi ben representados. Aí hai un filón, unha beta de argumentos por descubrir, que chegará un día que os guionistas e produtores se decaten de que, bueno, as historias parece que están esgotadas, pero aí teñen unha fonte que eu coido que aínda sen explotar. E volvendo ao tema atómico, o que dá lugar a monstruos, a degeneración. Pois sí, porque realmente a máis coincide pois unha vez que remata a Segunda Guerra Mundial, empeza devagariño esa escalada de tensión entre os dos grandes bloques, non? A Unión Soviética e Estados Unidos, que dá paso a esa Guerra Fría, non? Que nos mantivo a todos nun sen vivir durante varias décadas. Ese foi un caldo de cultivo idóneo para a ciencia ficción, en particular nos Estados Unidos, non? E hai varias liñas. Dunha delas haberá que falar en programa específico, que é todo ese medo ao inimigo que ven do espazo. E o inimigo que ven do espazo non deixa de ser unha metáfora ás veces bastante literal, incluso colorada, vermella, do inimigo soviético, non? Esas ameazas extraterrestres, eses marcianos que veñen do planeta vermello, non por casualidade, non? Ademais, cando lanzaron os rusos o Sputnik, os americanos podían sintonizar nos seus aparatos de radio ese bip, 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 bip que viña do espacio, e eran os rusos que estaban enriba das súas cabezas. E iso foi un pequeno trauma nacional, de feito, non? Que fósemos os soviéticos os primeiros en lanzar algo ao espazo, e aí a carreira espacial que se acelera neses anos, e que ten como primeiro obxectivo a ver quen son os primeiros en chegar á Lúa, vai alimentada un pouco tamén por iso, non? Por esa especie de fascinación, pero ao mesmo tempo tamén medo de o primeiro que domine o espazo está dominando ou controlando o inimigo, non? Nese caldo da Guerra Fría, pues están todo ese medo os marcianos, os extraterrestres, que se alimenta, pues no cómic, na banda deseñada, nas novelas, pero tamén na ciencia ficción, ten moito que ver con ese contexto político, por suposto. Pero logo tamén están o medo aos resultados da enerxía nuclear e da radioactividade e do uso da enerxía atómica, dos ensaios nucleares que neses anos se producen. Pois nos anos 50 todo o que é atómico é sinal de desastres. E unha das cousas típicas, un dos resultados típicos na ciencia ficción desa radiación son os crecementos así desmedidos de seres e cousas que habitualmente son máis pequenas. Por exemplo, a araña de tarántula,
un filme de Jack Arnold do 55, ou as magníficas Formigas de Dem, La humanidade en peligro, un clásico de Gordon Douglas do ano 54. E ás veces tamén incluso persoas, no caso da protagonista da película The Amazing Colossal Man, pois o que volve colosal é justamente un incidente atómico. Pero non sempre é así. Es cierto que está menguando. Y confieso que no lo entiendo, señor Cary. No hay precedentes médicos de lo que le está pasando. Yo solo sé que se está haciendo más pequeño. Las radiografías lo prueban sin ningún género de duda. Pero eso es imposible. No Increíble el hombre minguante acontece justamente o contrario. O protagonista principal, o personaxe que se chama no filme Scott Cary, empeza a perder peso e altura dunha forma alarmante, dunha forma espectacular. E iso fai que se someta a toda clase de probas médicas ata que os científicos e os investigadores dan coa causa, coa explicación, o seu decrecemento. ¿Entonces ya sabe por qué disminuyó? Creemos que sí, señor Cary, por eso le he hecho venir. Ahora quiero preguntarle una cosa. ¿Se ha expuesto alguna vez a alguna gran dosis de germinicida? Por ejemplo, un insecticida. ¿Gran cantidad de insecticida? ¿Insecticida? Sí. ¿Recuerda que le haya pasado eso? ¿Te acuerdas del día que llegué a casa y te conté lo del camión? Sí, hace como 2 meses. Me dirigí a la tienda por un callejón. A medio camino, un camión dio la vuelta. Estaba desinfectando árboles. ¿Cree que puede ser eso lo que...? No, eso fue solo en principio. Algo debió sucederle a ese insecticida cuando lo absorbió su cuerpo. Algo fantástico y sin precedentes. Algo que en términos vulgares afectó al insecticida y de un simple spray de acción leve lo convirtió en un agente químico que invirtió el proceso de crecimiento. ¿Se ha expuesto a algún tipo de radioactividad en los últimos 6 meses? No, claro que no. Yo trabajo en publicidad y no tengo ningún contacto Scott, con nada. Espera. Aquel día que íbamos en el barco. Dan ganas de ir correndo a buscar a peli. En que está baseada esta peli? Pois esta peli se basea nunha novela de Richard Matheson, que de feito foi o autor tamén do guión do filme, non? A novela é do ano 56 e a película do ano seguinte, do 57. É unha peli moi interesante que dá moito que pensar, porque, bueno, dunha banda está toda esa idea de facerse máis pequeno, ten moitas lecturas, non? A nivel sociolóxico, case realmente, sobre un pouco sobre o perfil, o rol dos xéneros, o rol dos homes e da humanidade na Terra, non? Como se convirten, como a partir dese momento do que un se fai máis pequeno, cousas cotiás que consideramos inofensivas, como pode ser un gato ou unha araña, se convierten en inimigos aterradores, estarrecedores, non? Temos a vía mutante e, por outro lado, temos a vía apocalipse nuclear. Sí que é tamén unha cousa moi interesante, porque xa desde ese momento empeza a haber películas que fabulan co que ven despois, co resultado, coa humanidade que queda, ou coa parte da humanidade que queda logo dun holocausto nuclear. E é unha película que é, pues, realmente pioneira nese sentido. Do ano 1951, pues 6 anos despois de Hiroshima, non? Five, de Ark Oboler, unha película independente, moi pouco vista, na que os 5 que anuncia o título son os 5 superviventes dun holocausto nuclear que confluen nunha casa illada. A casa, para os aficionados á arquitectura, ten moito interese porque era a casa do director e produtor Ark Oboler, pero que é unha casa deseñada ni máis ni menos que por Frank Lloyd Wright, e o deseño se recoñece así moi ben. E un filme que ten moita amiga, igual que ten moita amiga The Wall, The Flesh and the Devil, de Ronald McDougall, na que os supervivientes son, en principio, 3, Mel Ferrer, Inger Stevens e o fantástico, genial Harry Belafonte, admirável por moitísimas razóns, pero probablemente a película máis coñecida neste repaso así apocalíptico neses anos, ou outras posteriores, é On the Beach, la hora final, de Stanley Kramer, o director de La herencia del viento, da que falamos na anterior entrega, porque esta é unha película pues, moi curiosa, porque por unha parte está chea de estrelas, pero é unha película que non deixa moita esperanza no espectador. O que fala é tamén do planeta, pues, da Terra, que hubo unha guerra nuclear, quedou arrasado pues, boa parte do mundo, e queda un núcleo de superviventes en Australia, porque aínda non lles chegou a nube radiactiva. E entón o que fai a película é facer unha, literalmente, case conta atrás, ou as semanas previas á chegada da nube, e como a xente se vai preparando para o final, como se van distribuindo as pastillas para facilitar o suicidio, e pois o espectador que está vendo as andanzas de Gregory Peck, de Fred Astaire, de Ava Gardner ou dun novísimo Anthony Perkins, actores coñecidos e populares nesa época,
Pois, aquí habería que dicir eso de atención spoiler, pues se alguén pensa que se van salvar, que perda toda a esperanza, porque a película acaba literalmente con toda a humanidade. De seguro que máis dun cinéfilo ten recoñecido a sintonía inicial desta sección. Sintonía que corresponde ni máis ni menos que a Ultimato a Terra. Ultimato a Terra, unha peli onde se cingue sobre o noso planeta unha ameaza de destrucción masiva, pero que presenta tamén unha última oportunidade. Pois sí, realmente, que con este contexto que estamos describindo de mutacións, apocalipses e demais, pois está claro que tiña que chegar alguén a poñer orden. E aí que no fai, e que no conta claramente, é o filme de Robert Wise, Ultimato a Terra, non? O Ultimato, o título español, o título realmente original en inglés, algo así como O día que a Terra parou. Pois o Ultimato é a mensaxe que nos ven traer un extraterrestre, o extraterrestre Klaatu, que ven dar aos terrícolas unha mensaxe moi clara. É dicir, se seguides empeñados en matarvos os uns aos outros e provocar inestabilidade no universo, pois non nos vai quedar máis remedio que acabar convosco. Non se pode decir máis claro. Os voy a dejar muy pronto. Y perdonadme si me expreso con rudeza. El universo se va haciendo más pequeño cada día y la amenaza de agresión por parte de ningún grupo ni de nadie no se puede tolerar. Ha de haber seguridad para todos, o nadie se sentirá seguro. Esto no significa renunciar a nuestras libertades, salvo a la libertad de actuar de modo irresponsable. Vuestros antepasados sabían esto, cuando hicieron leyes para gobernarse a sí mismos y crearon policías para obligar a cumplirlas. Nosotros, los de otros planetas, hemos aceptado ese principio. Tenemos una organización para la mutua protección de todos los planetas y para la completa eliminación de la agresión. Esta basa su autoridad, desde luego, en una fuerza de policía que la protege. Para tal policía, hemos creado una raza de autómatas. Su misión es patrullar por los planetas en naves como esta para salvaguardar la paz. Un pouco tirón de orellas á humanidade. Pois sí, esa é unha das moitas cosas que me fascina deste filme, non? Aí a Klaatu só lle falta dicir vos veredes o que facedes, non? Pero, desde logo, advertidos nos deixa, non? E unha cosa que me parece fascinante desta película é que ese discurso final, esa mensaxe final, faina ante unha audiencia que está formada por científicos, por pensadores, por líderes religiosos, intelectuais de distinto signo, e non de políticos, non de dirixentes políticos, porque nesa altura do filme a Klaatu, que xa tivera algún que outro incidente coas autoridades, xa non lle quedaban gana ningunha de falar con xente poderosa, con xente con poder. O que quería falar era con xente con cerebro. Fiábase máis da xente da ciencia, e de feito é o contacto cun científico o que, de alguma maneira, lle fai darse conta nun momento da película que a humanidade aínda paga pena, aínda hai algunhas razóns para a esperanza, non? Esa idea de que os científicos, a xente de ciencia, é xente que paga pena e que merece ser tida en conta, é algo pois que fai moi singular esta película, porque a mellor moito despois xa non abunda. A partir de ese momento, na segunda metade do século XX, as películas de ciencia ficción se volveron aínda bastante máis cruéis nese sentido, e máis escéptica respecto ao traballo científico, non? Ultimato a Terra, con isto rematamos a sección de ciencia e cinema, e o dito, dan ganas de coller e pescudar todas esta serie de títulos para volver a ver, se veron no seu momento, ou para descubrir. Martín Pauli, moitas grazas, como sempre, por debullarnos todos estes nexos fantásticos. Até outra. Marchamos ata a semana que ven. Adeus. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega.